Este é o misal. Predicar de verdade o amor e o perdón de Deus. Bueno, e Pedro vai coller un tema moi peculiar que ten que ver con isto, pero leva unha gran profundidade especulativa, por eso me vou meter, senón creo que vos aburriría si entráramos neso. Pero que é un tema que para ti visto de importancia pola súa formación. Aludía Rubén ao seu mestre Schelling. Non foi mestre vivo, como o amor rival non foi para min, pero foi o autor sobre que fixo 2 libros, a súa tese de doutoramento e a súa habilitación que chaman en Alemanha, e que, por tanto, marcou moito a súa teoloxía para ben e para mal, que é o que vai detectar Pedro nun libro que realmente por un lado é dun chaval, porque Pedro é novo, comparado polo menos con Natusa que aquí, pero é un libro enormemente maduro. Realmente a obra que escribe Pedro sobre Kili ten algo dunha obra estándar. Eu dicele que non me extrañaría nada que la traduzan pronto ao inglés, porque claro, un nome de moita repercusión. Hai todos escolas que estudian a Kili, moita xente estudando, e esta realmente é unha obra quizá demasiado longa, que é o problema para as traduccións, pero que realmente implica unha madurez e sobre todo unha claridade. Se eu tuvera que eloar das calidades deste é que Pedro aí toca temas moi profundos, moi complexos, con unha enorme claridade. Incluso posiblemente lle axudou que moitos deles aínda non pudo entrar a fondo, porque aínda ten moitos anos por diante de estudiar, aínda non tivo o tempo, e entón el colle realmente por onde van os problemas, por onde se poden empezar. Bueno, a que problema alude sobre todo? El fala aí da escisión do creado. O libro anterior, que tamén xa sobre este autor, falaba do trasfondo do creado, do creado. Entón, claro, aí alude a este misterio que todos alguna vez o sentimos. Eu confeso que o sentía máis cando era pequenino, pois que había vocación filosófica, ben de bello, pero a veces de pequeno asombraban o feito de existir. Por que existir? Por que hai nada? Por que estamos aquí? Podíamos non estar. Eu pensaba, se en vez de nacer un imame, xa non está vivo aquí. Son cousas tan así. Bueno, e entón hai un problema. Por que hai mundo? Si se acepta a Deus, e estes homes, o Schelling e todos estes falaban do absoluto. O absoluto é a plenitud, é o que ten todo. Si Deus é todo, como pode haber algo que non sexa Deus? Porque, claro, pensemos que isto é moi serio. Si Deus é o absoluto, a plenitude da realidade, se era algo independente de Deus, algo lle faltaba a Deus. Logo, Deus xa non era absoluto, xa non era infinito. Este é o problema. Entonces, por un lado, nós vemos que hai realidade, aquí estamos. Incluso, hai veces que nos parece que hai só esta realidade. Unha persoa atea pensa que non hai máis que o que se ve e que o que se fala. Por outro lado, algo nos di que o que hai non é todo o que hai, pero que é o que nos levou a descubrir que a nosa finitude, porque claro, nós somos sólidamente, non se pode negar, como hai agora moitas teorías, non, somos unha onda dun océano, pero non somos nada, non. Nós somos o noso gozo e o noso sufrimento, non se pode negar a densidade do noso ser. E hai moita xente que queda personal. Pois hai este mundo con todos os defectos, con todas, pero hai. Pero claro, este mundo por un lado é moi sólido, pero por outro é tremendamente frágil. Eu dicía, bueno, nacemos por casualidade. A veces, digamos un pouco picarescamente, se o noso pai aquel día chegara un pouco máis tarde á casa, non existíamos nós, existiría un irmán noso, todo máis, ou ninguén. Ou todos tuvemos algún accidente. Acabas de ter un accidente, eu podía estar morto neste momento. Ou enteraste que unha persoa tivo un ataque. É dicir, esta fragilidade radical do mundo é o que levou sempre, desde sempre, de que a humanidade a comprender que nós estamos fundados en algo que nos fai ser. Este é o gran problema da creación. É dicir, nós somos postos no ser por alguén que ten todo o seu ser en si mesmo, que é a perfección, que é o incondicional, que é a existencia incondicional, que diría Schelling, pero que fai que outros sexan. E aí ven o problema. Que pasa logo aí? Que pasa no momento en que outros seres que non é o absoluto son? E, ademais, o problema que estuvemos aludendo,
non é só que estes outros seres cesan, sino que aparecen sacando os demais, aparecen sufrindo guerras, angustias, depresións, cancro, todo. Entón aquí temos as dúas excisións. Por un lado, hai que o absoluto fai que algo que non é cesa. Como é posible que algo que non é Deus cesa se ele é todo? Os escolásticos, que eran moi listos, na Idade Media decían eles, Deus máis o mundo non é máis que Deus, porque todo o que nós temos sai de Deus. Cuidados que un neno nin siquiera sabe todo da nai, pero a nai primeiro recibe a semente tamén do marido, logo recibe todo o alimento de fora, está respirando, está recibindo cousas. O neno ten moito da nai, pero non ten todo da nai, pero o mundo, toda a realidade ten todo de Deus. Por eso Deus máis o mundo non é máis que Deus. E aquí hai un problema enorme. Por isto estes autores, inocente, unha inocencia soñadora, eu nunca entendín aquilo, nin o entendo, nin o entende Pedro, que é o que vai a todo o libro vai a decir que aí hai unha ontoloxización das ideas, porque el recibe moito incluso de Schelling, que xa pensaba isto. Schelling incluso se pasa. Hai unha cousa que a mí me pon nervioso, comentaba a Pedro, pero se eu non sería capaz de escribir este libro, porque eu cando unha cousa me resulta incomprensible, non son capaz de escribirla, non son, pone nervioso e prefiro non tocar. Pois Schelling métese moito a ver como se constitue Deus, se é unha natureza de Deus escura, que fai sair o perigo as distintas potencias, que fai existencia, unhas cousas que a mí me parecen disparatadas, porque de Deus, si chegamos a descubrir que existe e que nos fai ser por amor, se moito descubrir e moito máis non imos saber. A mí todas esas especulacións que se meten dentro de Deus, saber como é Deus, si será, si non tal, todas esas cousas penso que non. E Tillich entra un pouco nesa temática e entón parecelle que de alguna maneira a creación, e sobre todo ele vas a concentrar moito, demasiado, solo no humano. Entón falan do proto-home, do ur-mens, da nosa realidade antes de existir no mundo, pero existindo en Deus, pero non sabemos se somos unha pura idea, se é unha realidade, queda todo aí moi oculto. Pero entón eles explican que cando esa inocencia soñadora, eso que é unha idea ou non é unha idea, que é unha idea, que é unha realidade, que non é real, un libro. Hai que ler, cando leades o libro de Pedro Veredo. Pero, como lle dan aí unha certa ontoloxización, pois de o pasar a existencia, o deixar de ser esa inocencia soñadora e empezar a existir, é cando aparece mal. De tal maneira que, no fondo, habería mal no mundo, porque a liberdade humana, porque claro, a idea do humano, a liberdade fundamental, esa liberdade apartaríase de Deus e tendería a facerse incluso autónoma e independente de Deus, e mesmo con capacidade de rebelarse contra Deus, e eso sería o que perturbaría toda a creación, o que metería todo mal no mundo. E tal. Estou simplificando moito, seguramente se te ora te posa aquí a dar detalles afinaría máis, pero se veu que eu non quero eso. Eu teño que decir tamén, para falar de outro autor que é moi importante, Amor Rival, sobre o que eu fixe nas miñas teses, era un canónigo de Santiago. Eu creo que era, polo menos, tan listo, se non máis listo que a todos estes. O que pasa que escribiu en Santiago e coñécese pouco. E Amor Rival tiña un enorme sentido realista, por eso eu digo a Pedro que o próximo libro, eu creo que tiña que ser confrontar a Amor Rival con todas estas ideas, porque Amor Rival métese nestes autores que Pedro estudia aí, Oríxenes, todo o que fai, o idealismo só estudia menos, e mostra como aí no fondo hai un proceso ao revés. Nós, na realidade, extraemos ideas, tratamos de comprender que é unha persoa, que é a humanidade, que pinta aí a liberdade, como somos, e logo a tendencia é a estas ideas que nós deducimos do real, con moito traballiña, moi imperfecto, trasladámolas de repente e convertímolas nunhas ideas eternas, nunha especie de realidade, é dicir, facemos o que é un produto do noso esforzo de comprender, convertémoslo en realidades ontolóxicas e despois desas realidades deducimos a outra realidade, entón entramos neste libro. En todo caso, quero dicir que o que fai Pedro é estudiar ao autor, ademais con un proceso moi original, porque ele empeza, isto é o que di o autor maduro. Normalmente, cando se fai unha tese, a máis o director normalmente obriga a iso e empeza pola historia, a ver que dicían ao principio, como se vai desenvolvendo, como se vai tal, hasta chegar ao autor.
E Pedro di, fai ao revés, incluso é un palabra aí, unha diacronía, como é? Retrospectiva. Unha diacronía retrospectiva, é dicir, estudia a historia ao revés. E entón empeza polo Tillich Maduro, que di Tillich, na súa obra de teoloxía sistemática, acabo de encargar a obra, os 3 tomos nun só en inglés para ter todos juntos. Só teño en alemán, teño en español e agora vou a ter en inglés, pero porque encarguei non porque están todos juntos nun tomo. Bueno, te chegarán estes días. Entón el empeza polo que di o Tillich Maduro e di, bueno, pero aquí hai unha cuestión que é isto que estou dicindo. Explica a caída porque ese home primordial, esa idea nosa, esa inocencia soñadora, o apartarse de Deus, ou a ser posta na existencia real, entón produce toda esta catástrofe. Por que di isto? E entón empeza a ir atrás, empeza a ir a estudiar o que Tillich foi escribindo acerca deste tema. Entonces colle unhas leccións moi bonitas, por certo, que fai Tillich de historia da teoloxía e a estudia a Orígenes. É curioso que obligáchesme a ir repasar esta historia e controlei que efectivamente apenas le dá importancia a Santo Irineo, que será un autor que lle subiría moito, porque San Irineo era un autor un pouco anterior a Orígenes, casi, pero un pouco anterior, pero moito máis realista que Orígenes. Eu creo que nesto moito máis acertado, pero Tillich non sintoniza con el, senón con Orígenes. E entón Pedro analiza como saen Orígenes e empeza a ver este tipo de problemática. O que queira saber un pouco de Orígenes é, sobre todo, coñecer un pouco de Schelling, que é dos autores difíciles. Eu houve un tempo lle quei moitas horas de estudio a Schelling, teño moito a dele, moitos estudios sobre el, e realmente, para ter unha idea, diríamos, clara, fundamental do proceso de Schelling, é porque xa esas cousas realmente é unha introducción magnífica. Por eso este libro é non só unha introducción a este problema de Tillich, senón constituído dunha pequena introducción á patrística concentrada en Orígenes e, sobre todo, unha espléndida introducción a un dos autores máis difíciles da historia da filosofía, como é Schelling. E logo, e con esta acabo, é o que demostra unha enorme madurez e serenidade no xuizo, porque isto que estou dicindo que a mí me pone nervioso é máis sereno que a mí, son notables, non maneira de falar, eu son máis apaixonado. Entón, ser con moita calma, con moito aire poñendo as dificultades, os peros, e dille que efectivamente esa maneira de proceder non admirando moito a Tillich, que creendo e aprendendo moito del, que eu creo que das grandes cousas. Esta obra ten tamén algo de que os alemáns chamaban un Bildungsroman, unha novela da autoformación. O sea que, así como para min foi amorrival cando eu me fixen filósofo e teólogo ao facer a tese sobre el, eu creo que ti te faz de verdade teólogo e xa filósofo tamén ao estudiar a Paulo Tillich. Nesse sentido creo que lle podes estar agradecido toda a vida, pero digo que aínda tendo isto, ponlle as súas obxeccións con moita cautela, con moito respeto, pero tamén con moita firmeza, e dicindo que se pode facer o mesmo, que se pode comprender o mito do pecado original dunha maneira máis realista e moito máis eficaz para comprender a nosa vida real, para comprender o que é o misterio de Cristo, o que é o misterio de Deus, a historia da salvación e todo isto. E con isto eu creo que xa soltei bastante.